Visitamos agora o Vimianzo de 1467, a época das revoltas irmandiñas, onde xa lles digo que estamos convencidos, eu e todos os que somos da capital da terra de Soneira, de que temos a mellor e máis divertida festa histórica de Galicia, o asalto ao castelo. Pois, como voceiro da organización do Asalto ao Castelo, teño que reivindicar, e evidentemente non me queda outra, dicir que o Asalto ao Castelo é a mellor festa histórica de Galicia. Ten de todo, e non hai unha festa como ela, por iso somos festa de interese turístico. E temos unha parte gastronómica, temos unha parte de teatro e temos música. E aparte o público pode convertirse en irmandiño, e pode levar globazos de auga de nobles e vir a saltar un castelo cun ariete e acabar co fogo de artificio. Non hai outra festa así. O Asalto ao Castelo lembra e trae ao presente as revoltas irmandiñas do século XV, cando o pobo viu que se acababa o contrato o señor vasalo, os señores estaban facendo o que querían, estaban asoballandos, e por iso o pobo decide acabar cos castelos, que era onde residía o poder de todos estes nobles. Así que aquí no Asalto volvemos a enfundarnos as roupas de irmandiñas e irmandiños para vir a asaltar o peor dos nosos males. O Asalto ao Castelo alárgase durante varios días, pero realmente os días fortes son sempre o venres e o sábado, o 1º de xullo, e neses 2 días imos encontrarnos unha sea medieval, imos encontrarnos feira artesanal, un asalto ao castelo feito para os pequenos e pequenas, un asaltiño, teatro, visitas polas rúas, música e, por suposto, un festival musical que se para no medio da noite para dar paso ao propio Asalto ao Castelo, no que hai unha representación, un desfile de fachos, ariete, lume, ata vir aquí a Ponte Levadizo do Castelo, onde se acaba a festa. Se non queres vir vestido, pois non pasa nada, hagas na cea medieval, que sí que te piden expresamente, pero normalmente a xente vai máis animada, se vai vestida de irmandiño ou dos malos. Non fai falta gastar moitos cartos para vir ao asalto. Simplemente con 4 ou 5 prendas estamos máis que feitos. As mulleres cunha saia, que digas ti, isto é moi medieval. Logo na parte de arriba podes levar como un corsé ou unha blusa que tamén te dá as mesmas vibras. Levo uns zocos e un pantalón así tipo de lino, anchiño, que é o que levaban na época. Ao final non había moito diñeiro, non había moitos recursos, era o que había. Despois unha camisa, así de lino tamén, un chaleco, que pode ser bordado ou non, podes vir sin el tamén. E logo sí que é verdad que podes levar algunha arma, como unha espada ou un sacho ou calquera cousa así. O Asalto ao Castelo vense celebrando desde hai máis de 2 décadas o 1º sábado de xullo. Sempre é nesta data, pase o que pase, chova ou non chova, aquí celebrámoslo nese momento. O Asalto ao Castelo celébrase desde 1996, cando nace como unha noite folk, e dunha maneira totalmente improvisada vense a saltar o castelo, e desde aí empezou esa idea, xa mellorándose con diferentes actividades dun festival que era solamente unha noite que empeza como un festival musical, pois lévase ao que hai hoxe, que incluso acolle unha carreira deportiva que se fai o sábado anterior, que é a Legua Irmandiña. É un mercado medieval montado por xente de todos lados, e despois está a hostelería, que se involca moito. Todos os locales prácticamente están aí a tope, a mediodía e a noite. Pinchos, veña pinchos, e bueno, eso parece que non, pero é un diñeiro que entra extra. Eses días ven xente de todo o mundo, comentan de onde veñen, e bueno, parece mentira que veñan de tan longe. E gallegos a nada. Eso de Galicia, un montón, unha invasión. E de Suíza veñen algúns, de Francia tamén, hasta veñen da Coruña. A mellor festa histórica de Galicia, claramente o Asalto. A min, o Asalto ao Castillo. Pois o Asalto ao Castelo de Vimianzo. O Asalto do Castelo en Vimianzo. La mejor fiesta es el Asalto al Castelo de Vimianzo. Cal vai ser o Asalto? Que casualidade, que é que máis me gusta. No Vimianzo énchese máis de xente durante as festas do Asalto ao Castelo. Supoño que por algo será.
Imos ver que me contan. O asalto do castelo en Vimianzo. O mellor é a compañía, ou a animación que ten. Levo vindo 3 anos, non? Sí, nos temos amigos que veñen da Coruña, que veñen de Negreira. Pois a posibilidade de compartir cos amigos e coa familia un anaco de festa que sempre é un bo plan. Moi divertida, moi amena, hai moita xente. Ten o aliciente dos pinchos, que sempre está moi ben probar cousas novas. Tamén podes ir á Revolta Irmandiña. Vas aí ao Saltiño, sobre todo os rapaces que teñen as loitas de auga, bueno, o asalto coa auga, é moi divertido. Bueno, ainda que tamén hai adultos que lles gusta moito, pero A familia está dividida, parte vístese e parte non, pero non importa, aquí aceptan a todo o mundo. sí, bueno, nós imos ao Saltiño e o mellor é compartir todas as actividades que hai cos amigos, porque é super divertido.